Tamén que no reconhecemento das embarcacións tradicionais e do traballo que fan eles, a sensación que temos é que nestes 20 anos traballamos moitísimo, moitísimo.
primero che me deve star quando iba, lo burato compañero, lo burato compañero, ay la lero, ay la lano. Yo fui a mercare, uy ay ay, uy ay ay.
filha do Caciulo. Filha foi a mercareia, filha do Caciulo. Comunicámosvos que en uns poucos minutos comenzará a reunión de patróns da Carpa Mariñeira. Entonces vamos a hacer unos paseos de ruta por aquí. Vamos a hacer este acto de botadura.
Carballeira. Do 11 encontro de embarcacións tradicionais de Galicia que este ano celebramos no Freixo. Como é tradicional, facemos a botadura dos barcos que foron recuperados dun ano para outro ou que foron novas construcións. Neste caso, esta embarcación que temos aquí é un barco que ten 66 anos. É da zona do Morrazo, de Vigo, é de tipoloxía racú, inda que naquela zona lle gustan de chamar lancha de traíña. Antonio, da Asociación de Mariñeiros de Bouzas, con moita paciencia e con moito esforzo, durante 2 anos empezou a rehabilitala pouco a pouco. En realidad este barco, hasta que se jubilou, eran 3 irmáns que foi os que encargaron este racún, e viviron as 3 irmáns, criaron a súa familia con este barco. E máis ou menos, pois esa historia do barco, que 3 familias viviron a conta deste barco e agora esperamos disfrutalo. Esta é unha norna xeiteira para ir a pescar sardiñas co arte do xeito, por iso máis grande que as outras. Nós, Lajareu por Barlovento, somos unha asociación dedicada sobre todo ao Club de Regatas en Dornas, non? Entón é un momento para nós de moitísima alegría acceder a ter un barco grande que nos permite tamén sacar xente a pasear. A saúde vosa e da Dorna. Vota con alegría, con alegría. Con alegría. Bueno, ahora te
Martín Lorema, un bello amante da tradición mariñeira, da navegación, que él nos falará da historia destes 20 anos desa fundación. Fernando Trillanes, un rapaz demasiado xoven para ser tanto como sabe, e facer tantas ideas como ten nesa cabeza. Amar a cultura, promover a cultura, porque esa é a maneira de facer cultura que perdure. Anxo, moitísimas gracias. Vistos a perspectiva que dan 20 anos, foi unha aventura verda hermosa, unha asignatura desas de vitais que non se esquece. Lembro-me que isto comenzou alá polo ano 89, unha magnífica idea de formación para xente desempregada de outra etapa de crise, que se chamaban as escolas taller, ou escolas obradoiro, agora. E era cando nacera, era o seu primeiro período, e se acordou presentar unha que tuvera que ver co mundo do mar, con esa tradición do mar que tiña que ter non algo como aquelo que era moi difícil de conseguir, pero algo que representara perfectamente esta situación. Con a miña condición de representante de Agalcari me toca falar de defender a carpintería de Ribeiro, obviamente. E hablando de modo donde se tercia que hai que defender a defendo pois con pasión, con tenacidade, incluso, diría, en ocasións con verdadeira vergüenza. Sodes tremendamente merecedores desta homenaxe que espero, desexo, que traballaremos desde Agalcari para que sea un punto seguido para esta famosa profesión. Da Xunta de Galicia e a Consellería de Cultura e Educación, o que facemos é mostrar como nos sumamos aos dous eventos que estamos realmente celebrando. Por unha banda, ese reconhecemento aos vellos carpinteiros de Beira, e por outra banda, o que facemos tamén é colaborar para que este encontro local Dino acaba de darnos facernos unha cronoloxía tremendamente detallada. Os últimos xeiteiros en partir, os do sur, tremosos e mesmo taciturnos, perdíanse no caso amargo das miradas. Este poema está dedicado a vos, os carpinteiros de Ribeiro. Titúlase así: Teoría da construcción naval por un mariñeiro. Poboamos a madeira espira, a espera, no esteleiro, de vestir o armazón náutico do noso semblante, as mans do mestre de Ribeira construíndonos un anaco do mar, a proxección dos planos no chan paritorio das formas sabias do feitío, a eslora, manga puntal das nosas futuras horas no océano. A Federación Galega da Cultura Marítima tomou o acordo de ofrecerle a Dino Lena, a persoa que estuvo desde o primeiro momento detrás dos encontros de vacacións regionais, personificar ele a todo o traballo destes 20 anos de moita xente que estuvo detrás de construirlo. Queremos que dar as gracias por todo, por o teu traballo. Vamos a descubrir un pequeno recordo que vai a quedar aquí dos 20 anos, destes 20 anos de navegación, de encontros de embarcacións tradicionais. Vamos alá.
pois os campeóns deste trofeo tan competitivo foron, claro, están moi entrenados, xa levan 15 días entrenados. Foi a canoa Virxen do Carmen de Esteiro con tripulación de Esteiro. Entrega o trofeo o presidente da Federación Galega pola Cultura Marítima, Víctor Fernández. É necesario e preciso lembrar a todos os colectivos, a todas as persoas que fixeron posible que cada encontro poda sair adiante. Vou primeiro agradecer a nosa asociación, xa non sei moi ben si xa agradecimos a Sendón o que aportou na organización do encontro. Que saibades, para os que non o sabedes, que o Fendeus estuvo no primer encontro de embarcacións tradicionais de Galicia no ano 1993 en Ribeira, e que hoxe están aquí presentes no 11 encontro no Freixo. Mestra Agonía, por favor. A organización do 10º encontro de embarcacións tradicionais, esperamos que teñades boa viaxe, que teñades boa navegación, e que dentro de 2 anos non sabemos onde, se sabedes que ir pensando se vos animades ou non, pero dentro de 2 anos espero que nos veamos os mesmos e máis aínda. E no meu concello damos as gracias a todo o mundo. Empezamos por Terra de Outes, Federación, voluntarios, xente que estuvo traballando estes 4 ou 5 días. Nunca nos olvidamos a vos, que sodes quen realmente facedes grande ou pequeno
por nada máis, únicamente longa vida ás embarcacións tradicionais e os seus tripulantes. En nombre del dominio da vida, os compardo cantare, o ventiño que viña de noche, y pasea ventanas de tarde, y pasea ventanas de tarde, ay la lleva, baila la mano. Quiero tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea o meu ben. Ese teu sonho, eses teus sonhos, eses teus sonhos, cando non me alumea o meu ben. Eu tamén choro. Si queres que brille a lúa, pecha os ollos, meu amore, que mentados desabertos, a lúa pensa que hai soles.